Din que non hai mércores de ceniza sin luna febreiriza. Ola, eu, pois que non me coñezades, son Emi Cajiao, son integrante do Entroido de San Mede e estou moi contenta de participar nesta novena edición destas xornadas que organiza a Saga sobre os entroidos da Galiza. Como sabedes, hoxe vou vos a falar do mércores de cinza, o enterro do entroido. Nós temos unha recollida oral feita en aldea. No entroido de San Mede duraba 4 días, desde o domingo hasta o mércores, pero había 2 días que eran moi importantes. Un era o luns, porque bailaban a danza da muñeira cruzada, e outro día era o mércores de cinza. Se facemos unha encuesta na aldea, todos votarían a que o día máis importante para eles foi o mércores de cinza. Unha mágoa que non dispoñamos de ningunha fotografía daquele enterro, daqueles enterros que facían, de ningún vídeo, que a verdad sería importantísimo ter ese documento, pero, por desgraza, non o temos. Entón, o que vos vamos a mostrar con esta charla son unha serie de imaxes de como nós, a día de hoxe, facemos a celebración do enterro. Decirvos que, claro, nada que se parezca ao que eles nos contaron, porque hai que poñerse en situación. Naqueles tempos as aldeas estaban cheas de xente, de rapaces. O entretenimiento que tiñan tamén era ese. Entón, para eles era o máis importante dos dindes, nin a festa do patrón, nin nada, máis importante que o entroido. Pero o mércores de cinza, o enterro, foi o máximo, e eles disfrutábano e celebrábano de unha maneira grandiosa. Eu vou vos a contar anécdotas que eles me transmitiron, pero acompañando a estas imaxes de como nós o facemos a día de hoxe. Por certo, que os maiores que veñen encántalles e dicen que o facemos moi ben. Así que espero que vos guste e nada, pois vou vos a contar como era o enterro. Decirvos que os encargados de facer esta festa eran os mozos que licenciaban aquel ano do servicio militar. 15 días antes do entroido, coincidindo coa luna chea, saían de noite a roubar un pino ou eucalipto para colgar un meco, o que lle chamaban o Policarpio, que será o que fagan o enterro o mércores de cinza. Agora, como podedes comprobar, non fai falta ir a roubar, porque se vos fixades aí polo chan, hai varios eucaliptos tirados que os tirou o vento, non? Entón, aínda que imos unha pandilla tremenda, non fai falta ir de noite nin ir a roubar. Decirvos que este pino colocábase nun cruce de camiños e era o que anunciaba que na aldea iba a haber entroido. Entón, poñíase nun cruce que fose visible para o resto das aldeas para comunicarlles que en San Mede se celebraba o entroido. Como vos dixen, o mércores, baixase a Policarpio do piñeiro, do eucalipto, onde está subido, e traise para un campo que teñen habilitado, onde se vai a facer a festa. Neste campo teñen acordonada unha zona onde poñen unha cama, pero acordonan unha zona con adivales para que a xente non se lles botase encima, porque viña moitísima xente e tiñan o problema de que a xente se lles botaba encima. Como vedes nas imaxes, pois nós fomos a buscar a Policarpio, miércoles de ceniza, fomos a buscar o piñeiro, unha vez tuvo que actuar a policía para traelo porque non viña polas boas, entón, pois, tuvo que intervenir a policía para traelo para o campo da festa. O día do enterro salían ao mediodía de onde a capela de San Mede, saían 2 carros de bois adornados con acacias, onde iban os curas. Normalmente iban 4 curas, 2 en cada carro, e iban por toda a aldea cantando cancións, cantando unha letanía,
pois como vedes nas imaxes, hoxe en día vaise no Pascualín a buscalo, tamén adornado cas acacias, e, como dixen antes, pois tivo que intervir a policía porque o rapaz non quixo vir polas boas. Aquí o tedes, debaixo da cama, antiguamente, e agora tamén, poñíase unha persoa que vai falar como se fose o Policarpio. Despois aparecen personaxes que son importantes, pois aparecen Guardia Civil, a Guardia Civil montada a cabalo ou a pé, tamén para que a xente non se abalanzase sobre eles, que a xente non se abalanzase sobre o escenario, pois tiñan eses guardias civiles tanto a pé como a cabalo. Decir que non todo o mundo tiña cabalo na aldea, o cabalo pedíase prestado. Hai unha anécdota de que dunha vez que tiñan unhos rapaces que iban a ir de guardias civiles, pediron as monturas nunha casa rica, e deixáronllelas. Pero resulta que o día do enterro choveu. E entón eles na casa non lles deixaron ir porque tiñan medo que esas monturas que ao chover que se estropeasen, e como eran nunha casa rica e se as había que pagar, pois na casa non lles permitiron ir para que non estropeasen esas monturas que pediron prestadas. Outra anécdota que temos tamén, pois de un señor que iba de Guardia Civil e fixo unha escopeta con madeira de loureiro. A madeira de loureiro ao pelala ponse negra. El fixo unha escopeta bastante ben feita e levou esa escopeta. Parece ser que o cura da aldea, alguén lle chivou que había un home vestido de Guardia Civil que levaba unha escopeta de verdade. Días despois do enterro, apareceu a Guardia Civil, de verdade, na casa deste señor a requisarlle a escopeta e tuvo que entregoulles a escopeta de loureiro, co cual foi un chasco, pero pensaban que era de verdade, porque, ao parecer, esta madeira de loureiro ponse negra e pensaron que era unha escopeta de verdade. Outro personaje importante que temos a hora de celebrar este enterro eran os predicadores. Os predicadores o que facían era ir contando o que vai a suceder no enterro. Neste caso, a nosa predicadora foi unha muller. Tamén se contan as cousas que ocorreron na aldea durante todo o ano. Un ano tamén tiñan un predicador, estaba no campo da festa predicando, e resulta que de repente veu que entraba o cura no campo da festa e era un cura que non lle gustaba nada que celebrase no entroido. Entón, cando este predicador ve o cura, pois, seguiu ca súa charla e dixo: señoras e señores, hoy nos visita el señor cura de la parroquia. E cando se dou a volta e mirou ao seu alrededor, non quedaba nadie no campo. Todo o mundo fuxiu despavorido para a súa casa, porque naquel tempo tiñanlle bastante medo, máis que respeto, medo ao cura. Entón, marcháronse todos. Despois, máis tarde, volveron a facer nunha casa, xuntáronse para volver a retomar, pero xa non era o mesmo, porque xa non estaban no campo da festa, e, bueno, pero continuou a parranda en outro lado. Despois do predicador, pois temos aos pais do entroido, aos pais de Policarpio, neste caso, que eran coñecidos como as choronas. Pois por qué? Pois porque choraban desconsoladamente. Normalmente solían facer de choronas dous homes. Na aldea de San Mede había dous homes que eran cuñados e sempre iban eles a chorar. Chama moito a atención porque un deles era unha persona super recta, era unha persona moi religiosa, era unha persona que todo o ano non era unha persona simpática, extrovertida, sino que era unha persona seria, pero cando chegaba o entroido e se vestía de chorona, facíano tan ben, que a xente non sabía se choraban de verdade ou de mentira, e de feito a xente viña para velos chorar, porque facían moi ben. Entón, estes o que fan, o fillo chegalles a casa enfermo e eles están desesperados, chorando, sin saber que lle pasa ao seu fillo. E, bueno, contan que un ano, cando chaman ao médico para que lles veña a ver o fillo,
aparece un home que era carpinteiro na aldea, o que facía de médico era carpinteiro. Entón, puxose con un cicel a facerse por encima e tal, e dixe, ai, Dios mío, que lle está facendo ao meu fillo, e tal. E entón, o home dixolle, tranquila, que ten o carpinteiro na casa. Entonces, aquí os pais están desesperados porque ven que o fillo está moi maliño e aparece en escena a moza de Policarpio. Aquí os pais, pois como vedes, eso, están intentando consolar e aparece a moza que ven un pouco enfadada porque a ela ninguén lle dixo que Policarpio se atopaba mal. Entón ela, pois claro, acércase e a nai, para contentar a esta moza, pois decide que é mellor facerse un traxe a Policarpio e que se casen de unha vez, porque xa levan moito tempo de noivos e que é moito mellor que se casen. E aquí aparece a costureira para vir a facerse un traxe a Policarpio e vanlle tomando as medidas e, bueno, aí están tomando as medidas para facer ese traxe. Pero, en estes medios, Policarpio ponse peor, ponse máis enfermo, entón deciden que é mellor chamar un médico que veña a atendelo. Normalmente Policarpio opérase de apendicitis e antiguamente sacaban un nabo bastante grande da barriga cando o operaban, pero tamén teñen sacado un gato, teñen sacado ratos, teñen feito así un montón de cousas, non? Nós intentamos escenificar tal como eles nos contaron. Bueno, aquí sempre o que se trata de facer rir a xente, non? Porque facer as maiores atrocidades para que a xente se ría un pouco, non? En este caso, aquí houve un ano que fixemos un trasplante de nabos para torpes, non? Entón, o que llevamos a facer a Policarpio é un trasplante de nabo, porque tiña un moi pequeno e trasplantamos, bueno, por un máis grande, non? Bueno, como podedes ver, aí estamos facendo a operación de trasplante que, houve a mala suerte de que houve rechazo. Houve un rechazo, entón, veu outro médico, que chamaron a outro médico diferente, dado que os anteriores houve rechazo, non acertaron, veu outro médico que consideraba que o problema estaba nas tripas. E entón, o que fixo foi examinar e mirar que tiñan esas tripas por dentro porque non estaban ben, non? Desmayouse a chorona, a nai de Policarpio, cando ve todo isto que están facendo co seu fillo, non puido aguantar a presión e desmáiase e ten que ser atendida tamén xunto co seu fillo. Finalmente, bueno, tamén decir que no ano 2020, cando nós celebramos o entroido, que creo que foi o 1 de marzo, fixemos unha parodia do COVID. Sulfatamos, estábamos aí co hidroxel sulfatando a todo o mundo, pensando que, bueno, que isto era unha cousa de risa. E vedes como estamos a día de hoxe con este tema. Pois decimos que o día 1 de marzo, que foi cando nós celebramos o enterro, pois xa fixemos esa comedia de sulfato para todos, que nos iba a decir que íbamos a estar onde estamos hoxe, non? Pero, bueno, tamén trouxeron unha menciñeira, unha curandeira, para ver si, bueno, porque en vista de que non melloraba coas dúas actuacións médicas anteriores, pois trouxeron unha curandeira, pero finalmente a quen tuveron que traer foi ao cura para confesalo, porque para que lle dera extrema unción, máis que nada, porque viron que Policarpio non melloraba. Antiguamente acompañaba ao cura o sancristán. Houve un ano que o sancristán preparou un caldeiro de zinc ao que lle botou unhas brasas e dentro meteulle excrementos de gato, de can, e aquelo apestaba. Pero iso tamén lle servía para facer de incensario e botalo cara a xente, e entón a xente achegábase para atrás e saca dai, neno, que eso cheira que confunde. Bueno, a confesión do cura. Bueno, pois as maiores barbaridades, as maiores burradas, pois decíanse por aí nesa confesión. Porque, bueno, pois eso, tratábase de decir as maiores barbaridades posibles
para facer rir a xente, non? O cura tiña unha retaíla de cousas que vos vou a ler a continuación, que as teño por aquí, que decía: eu comer e orar a Dios, traballar, traballade vos. Se chove o sábado antes misa, toda a semana vai de risa. Señor mío Jesucristo, eu pa comer estou listo. Dios e hombre verdadeiro, traballar eu non quero, que sonche un caballero. Santo que estás no caínzo, bota castañas abaixo, e bota das máis maduriñas, que eu polas verdes non me baixo. Teño unha erva na horta, que se chama oropeso, ti para falar comigo tes pouco despexo. Teño unha erva na horta, que non me acorta a jadaña, ti para falar comigo parece que non tes maña. Teño unha erva na horta que se chama borreola, ti para falar comigo faltache un ano de escola. Bueno, con estas cousas, pois facíase rir a xente, non? Eran as que o cura pois iba facendo esa confesión e iban pois metendo tamén a xente cos mandamientos, pois preguntaba yo ao Policarpio: santificache as festas? Sí, santifiquei as todiñas desde a Santa Cruz de Aranga, que empezaban en maio hasta a Estación do Norte, que acababan en outubro ou novembro, non? E, bueno, así o cura dá paso, despois de confesar e de confesar a todo o mundo e de bendecir, o San Cristán bendice a todo o mundo, pois aparece en escena o notario, porque xa Policarpio en un estado moi lamentable ten que facer testamento, e para eso pois chaman o notario, abogados, chaman a estas persoas, non? E o que fai é empezar a repartir as casas, as leiras, palleiras, vacas, ovellas, todo o que hai na aldea, a facer un remexido, a cambiar unha casa para outra, unha leira para outra, pois incluso a moza tamén a deixa en herencia, en fin, un testamento en toda regla, non? Ten a súa secretaria tomando nota de todo o que está pasando e así se fai ese testamento para deixar os seus bienes repartidos por toda a aldea. Aparece en escena agora a morte jadaña, que xa leva un pedazo husmeando pola aldea e facendo das súas, contento, porque vai ter unha víctima, non? Antiguamente subíase nun penedo, subíase nunha escaleira, baixaba facendo saltos, reviravoltas e bueno, pois chamando a atención, facendo toda unha parafernalia de saltos e de cousas, hasta que chegaba xunto de Policarpio e por fin pois lle daba morte. E con a morte jadaña, pois, morre Policarpio. Unha vez morto Policarpio, acércanse os demos do inferno, porque vai haber un xuicio final e unha loita por esa alma de Policarpio, a ver se está ben confesado, a ver se ten ben a extrema unción e vai para o ceo ou para o inferno. No bando do inferno estaban os homes máis fortes da aldea. Tiñan unha cova feita con loureiros, queimaban, dentro tiñan lume, antiguamente levaban un casco con cornos de vaca xuntados en grasa, poñíanlles lume, salían de vez en cando a asustar a xente, porque dentro da cova era unha fumeira tremenda, a xente non vía quen estaba, pero sí que sabían que os homes máis fortes da aldea todos querían ir de verlos, non? Da parte dos anxeliños, pois normalmente eran mulleres. Eran os anxeliños, que normalmente, claro, os anxeliños somos as mulleres, os homens son os demos. Entón, na parte dos anxeliños, esas mulleres vestidas de blanco, angelicales, que van a loitar pola alma de Policarpio, en unha batalla que xa de antemán levan as de perder, sí ou sí. Aquí están os demonios xa aí pelexando pola alma do pobre Policarpio e, finalmente, a batalla ganan os demos
E ao pobre Policarpio non lle queda outra máis que ir para o inferno. E os demos celebran a súa vitoria, e os anxeliños, pois nada, non lles queda outra máis que rezar polo pobre Policarpio que tivo que ir para o inferno. En este punto aparecen as cesteiras, coas orellas, con rosquillas, para repartir a todo o mundo que veu a celebración deste enterro. E con isto, pois, remata o enterro do entroido, non? Que a repartición destas orellas, destas rosquillas, entre todos os asistentes que sempre agradecen, porque isto xa é pola tardiña, na hora da merenda, e sempre cadra ben. E nada, pois esta é a historia do enterro que se celebraba en San Mede, que, bueno, espero que vos gustase e que vos convidamos a todos a participar, decir que todo este enterro non se ensaiaba antes. Ti sabías, cada un sabía o papel que tiña que facer, ti sabes que che toca ir de cesteira, ou que che toca ser médico, ou que che toca ser enfermeira, ou que che toca ser o Policarpio, pero non hai un guión. Cada un invente, cada un ten que inventar as maiores barbaridades para facer rir a xente, porque o importante sempre é divertirse, sin faltarlle o respeto a ninguén, divertirse e pasalo ben. Así que, bueno, decir que houve un señor da aldea, que el foi entroideiro, que veu a ver esta, porque moita xente da aldea non creía que isto o volvesen a ver nunca máis, non? Tanto isto como a Muñeira Cruzada, pois eles pensaban que nunca máis o iban a ver, porque isto levaba desde o ano 62 que non se facía. Pois cando viñeron, pois decir que se emocionaron, que lles gustou moitísimo volver a ver esta escenificación do enterro. O enterro para eles era un día moi, moi especial, no entroido era o día grande, non? Decía unha señora maior que decía: nós ao entroido íbamos domingo, luns, martes, mércores, e toda a semana se facía falta. O mércores de cinza sabíamos que tiñamos que ir á misa, á imposición da cinza, pero sabíamos que despois tiñamos todo o día para celebrar ese enterro, esa festa grande que tanto lles gustaba, non? Decíanos un señor que foi entroideiro, un dos maiores entroideiros que houve na aldea, pois decíanos con moita emoción: eu acórdome da historia, pero foise pasando, foise perdendo. Eu prefería que non houbese festa polo Carmen, nin polo San Xulián, e que houbera o entroido, porque o entroido era moi bonito. Pola mañán tiñas que ir á misa, e despois o día po entroido. Esa emoción de ir a xunta dun, a xunta do outro, a pedirlle isto, a pedirlle aquelo, esconderse para que non soubesen como ibas a ir vestido, como ibas a aparecer en escena, toda esa emoción, todas esas cousas, e di, bueno, todo isto houve polo entroido. Era cando había estas cousas, eso daba gusto. Se empezan a recordar esas cousas, gustache sentilo, porque xa o viviches. Isto dou gusto. Se penso agora no entroido, daba moito gusto, era espectacular ver a esa xente, eses traxes. E con vaguas nos ollos, este home díxome: grazas por facerme recordar aqueles tempos nos que fomos tan felices. Pois nada, con isto remata a miña charla sobre o mércores de cinza, o enterro, desexando que houvese sido do voso agrado e convidándovos a todos a participar, non solamente a vir a velo, senón a participar do enterro no entroido de San Mede. Moitísimas grazas.